Seguro que todos vós recordades as mareas de xente que encheron a Praza da Compañía o ano 2010 e o 2013, aquelas tremendas manifestacións nunca vistas en Monforte, donde xuntamos a máis de 15.000 persoas cun único berro na defensa da sanidade pública do noso hospital. Ben, aquilo foi tan tremendo que o señor Feijóo non tuvo máis remedio que vir a Monforte a apagar aquel lume. Pero veu algo máis a Monforte, veu a contarnos unha gran mentira. Dixo diante dos medios de comunicación que Monforte mantería a área sanitaria e que o hospital de Monforte non dependería de ninguén máis que de si mismo. Iso dixo diante de nós, membros da plataforma, 4 persoas entre as que eu me atopaba e, ademais, ao día seguinte así o recolleron todos os medios de comunicación. Ben, estivemos media hora falando con el. Cando se despediu, os bicos de rigor, a cortesía existe, nesta orella dixo unha cousa: cuídese, enfermera. Bueno, non pensedes mal, non me estaba ameazando, non. Unha persoa da súa honorabilidade nunca faría eso. Estaba preocupado pola miña saúde. E decidín facerlle caso. E claro que me coido. E sabedes de que me coido? Pois mire, coídome de crer na súa palabra, porque onte dixo no debate que el non lle mentiu aos galegos, non sei aos galegos, os de Monforte mentiulles.